todos e a todas. Somos o grupo primeiro B e imos a recitar unha poesía de Manuel María, titulada O meu barco. Teño un barco de xoguete, en el quero embarcar polos mares dos meus sonhos. Quen me verá navegar? Nadaré por mil semanas e cruzar no meu barco de xoguete, cansarei de viaxar. No meu barco de xoguete, mariñeiro e capitán, non teño medo ao pregón, non me asusta o furacán. Andei por todos os mares, xa cansei de navegar co meu barco de xoguete, sen saír do meu